Roubos por unha ferradura. Tres embarcacións de Porto Sín sufriron furtos esta fin de semana. Os mariñeiros con barcos en Porto Xín están pendentes dunha ferradura. Dende hai un mes a porta que dá acceso ao pantalán que dá aberta, día e noite o que fixo que esta fin de semana, tres embarcacións de terceira sufrirán desfeitas e roubos. Fai cosa de un mes estropeose a ferradura, foi comunicado a Portos de Galicia, eh, non sabemos máis. Non, ahora queda a porta aberta, eh, día e noite, este fin de semana roubaron en, varios barcos, eh, roubaron bengalas, gasolina sobre todo, que é o que veñen. Este, eh, vémonos con total impunidade ante estes feitos. Eh. O desta fin de semana non sería o único roubo pola zona. Fai case dous meses leváronse uns 3.000 euros en material e aparatos dunha embarcación de sétima. E que aínda que neste caso as perdas non serían tan cuantiosas, o certo é que repercute negativamente nunha época complicada para o sector. Pero bueno, no tempo en que estamos con temporales seguidos de ganancias cero, faise moi costa arriba. Estes feitos foron denunciados por un dos propietarios a Garda Civil, que se comprometeu a intentar reforzar a vigilancia sobre todo de noite, que cando ocorren os roubos dos que por agora non se coñecen máis datos. Esta vez non se conoce, non se sabe absolutamente nada. Foi a sorpresa chegar a mañán, e un quixo salir pa o mar, e así que saleu do pantalán, apagou o seu motor, vai a mirar por qué tiña a goma cortada, non tiña depósito, e non... imagínate se si, un día destes de, mal tempo eh, sale pola punta do muelle sin, sin nada, que depois, eso, a pedir auxilio e nada máis. Dende portos de Galicia comprometeronse a cambiar esta ferradura, pero polo de agora pasou un mes e a porta continua aberta deixándose en seguridade a 70 embarcacións. Agardan que poidan cerrala canto antes estes delitos non volvan cometerse.